Entrégase a rehabilitación exterior do complexo administrativo de San Caetano. A actuación no edificio é un exemplo de restauración que recupera a imaxe orixinal dunhas instalacións que se empezaron a construir en 1911. Dende entón, tivo usos educativos e militares, ata que a recén nacida Xunta de Galicia o empregou para concentrar nela a maior parte dos seus organismos administrativos a partir de 1984. Pois do ano 85 había que salir dos pisos onde estábamos en Santiago. A Consellería de Facenda estaba na rúa Frai Rosendo Salvado. Había outras consellerías que estaban no Araguanei. Creo que eses eran os mellores, os de infraestructuras, que eran os que tiñan máis diñeiro. E depois había desperdigados por San Lázaro, que ainda estamos, pero por outras calles, Santiago de Guayaquil, en fin. Había de todo pelaje e condición. Pensar que a Xunta de Galicia empezou con un presuposto de 100 millóns de pesetas. Exactamente 600.000 euros. Galicia recibe un edificio remodelado baixo a premisa de eficiencia enerxética, con nova cuberta de tella galega, con máis de 1.100 fiestras illadas con madeira de castiñeiro, cunha nova envolvente térmica e con nova iluminación LED. Esta obra terá continuidade coa remodelación interna e a construción de San Caetano 2 na zona onde hoxe está situada a estación de autobuses. O obxectivo é pechar así unha cidade administrativa completa, sede dos Servizos Centrais da Administración Autonómica e que se prolonga coas obras feitas nas delegacións da Xunta.